superior. Esta é parte da parte en variante da obra, que vai desde o enlace da Nacional 120 hasta o nudo 2, que é onde enlaza coa 536 actual. Entón, aquí o enlace da Nacional 120 xa está preparado para a autovía 76, que está proxectada por debaixo deste enlace, o sea, se fai xa un enlace preparado para a autovía nova, que vai a un enlace a distinto nivel, con unha glorieta superior. Despois vai o viaducto Cigüeño, despois vai o túnel do Serro, que xa está revestido, moi avanzado tamén. Despois temos o viaducto do Sir, que xa tamén está a estructura prácticamente rematada. Con isto teríamos a parte de variante moi avanzada, casi a falta de aglomerado, remate de terras e remate para a estación da Nacional 536, que vai así bastante pegado ao río, que é unha zona bastante complicada de executar porque está a montaña moi encima. Ten un par de viaductos pequenos aquí na zona pegada ao río, aí de Abelero. Despois temos o viaducto do Regato de Cantís, que é outro viaducto de 3 vanos, que se fai máis ou menos onde vai a carretera actual, pero acorta as curvas que hai aí e fai unha rectificación de toda a carretera para que haxa un trazado mellor. Despois a carretera esta chega a Sobradelo, que é onde empeza,